Hola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe acompáñanos Teresa Barberena, a codirectora con Gonzalo Suárez del Festival de Cine Inclusivo que estos días pues, está levándose a cabo en Vigo. Bueno, ¿qué tal, Teresa? Muchísimas gracias por acompañarnos. Bueno, estás no Ecuador, ¿no?, de esta edición. Bueno, primeiro, moitas gracias por convidarme, Ana. Estás facendo unha labor fantástica para chegar a cultura, a sociedade viguesa, a toda a cidadanía. Entón, moitas gracias e gracias por darnos este espazo na túa sección. Bueno, creo que vos lo mereceres por o esforzo que estás facendo, ¿no? Porque ahora, como dicíamos, esta es no cuadro dunha edición que está sendo, que es complicado, ¿no? Elaborar un festival así, sí, que non ten moito apoio. Sí, bueno, o festival, claro, un festival son uns días, son unhas semanas, pero realmente estás todo o ano traballando. Hai que facer os proxectos, hai que facer a programación, e despois hai que facer as actividades paralelas, organizar que todo o mundo poida ser, e, en parte, a noso festival ten a maiores o feito que intentamos, na medida do posible, facer seccións accesibles. Nos gustaría que fose todo, pero, bueno, debido aos recursos, temos que facer só algunhas seccións accesibles, e isto leva un traballo engadido, non? Porque hai que subtitular, audiodescribir, estas seccións, entón necesitamos moito tempo, ten moitísimos meses, creo que todo o ano de traballo que non se ve para unha semana, para 5 días. E nada, estamos agora no Ecuador do festival, está indo moi ben, é un festival moi ben acollido polas asociacións da cidade, e pola cidadanía en xeral, non? Porque nos queremos que o festival sexa aberto para todos. Nos, cando pensamos este festival, pensamos que queríamos que fosen as familias de Vigo, que fose un festival para as familias, un festival popular. E que nos atopamos que en todas as familias de Vigo, polo menos na miña, sempre hai unha persoa que ten algunha discapacidade. Entón, porque o 10% da poboación de Vigo ten discapacidade, ou seja, que a todos nos toca de alguna maneira, se esa familia, se esa amigo, etc. Entón, para facer, decidimos facer cine inclusivo, é dicir, accesible, audiodescribindo e subtitulando. Despois, nese momento a selección era de todo tipo de cine, e despois, máis adiante, pensamos que a selección tiña que ser un pouco máis dirixida a falar da vulnerabilidade, da diversidade, de todas aquelas persoas das que non se adoita falar, que están pouco representadas na pantalla. Xa non as persoas só con algunha necesidade especial, senón persoas porque pola súa diversidade sexual, pola súa diversidade cultural, porque pola súa racial, etc., pois que non se fala tanto ou non se representa tanto na pantalla de cinema. Entón nos fomos abrindo pouco a pouco. Vamos un pouco tamén o que vende un pouco o pulso á sociedade. De feito, este ano, todos os anos entregades un premio honorífico, sí, ¿no? Este ano entregaste de xeito póstumo a Pérez Toledo, ¿no? Sí, pola súa contribución e por ter sido un pioneiro nesto da visibilidade tanto... Sí, da discapacidade colectivo, como do colectivo LGTBI. Sí. Mm. Bueno, estamos un pouco tristes este ano porque o pasado xaneiro recibimos a noticia de que Roberto Pérez Toledo, que foi un amigo noso do festival dende a primeira edición, era un director que acababa de estrear uns anos antes 6 puntos sobre Emma, con moito éxito, con moita repercusión, e non dubidou en vir a un festival que nacía nunha escola de Vigo e a chegarse, naquel momento só se lle puido pagar un tren, 6 horas de ida e 6 horas de volta. Roberto, bueno, todo mundo sabe que viaxaba pola súa enfermidade en cadeira de rodas, e non tivo ningún problema, achegouse, estivo con nós, e, bueno, e a partir daquel momento estivo sempre presente en algunha edición, pois con outros traballos seus. Era un gran cortometraxista, facía que o colectivo LGTB tivese unha representación que ata aquel momento non tivo no cinema español, máis tenro, naturalizando. Era un normalizador, vale, tanto da discapacidade, porque era él un director que se asco o seu exemplo de ir ao set en cadeira de rodas, co difícil que esa é, e conseguir financiamento para facer unha película, que é moi difícil, e aparte, pois, eso, moi...
intentando representar o colectivo LGTB e todo tipo de diversidade, pero de unha maneira natural, o sea, onde todos, como é a vida normal, ¿no? No que realmente todos temos familia, somos, temos alguna diversidade de todos e é normal, non é algo que haxa que esconder o que haxa que meter nun guión de o que fan os americanos, non, el amigo negro, ¿no? Sí, sí. O sea, está dando un protagonismo. De feito, unha das invitadas desta edición, Chelo Loureiro, tamén presenta a Valentina, ¿no? que recibiu o Goya o ano pasado. Es tamén unha longa metraxe, ¿no? De animación, tamén que dá protagonismo, ¿no? a unha nena que en teoría non teñen protagonismo nas películas, e menos en ficción, en animación. Sí, a súa protagonista, Valentina, é unha nena con síndrome de Down. Ela nos comentaba, lle comentaba ali os escolares que asistiron á proxección, a verdade foi un éxito. Ela, fenomenal, porque comunicou moi ben, os escolares quedaron contentísimo, pero ela nos comentaba que tiña un familiar cunha condición diferente, como lle explicou moi ben o alumnado, e que sempre quiso, porque ela é productora de cinema, sempre quiso producir unha película de animación sobre diferentes condicións, sobre a diversidade, un pouco partida da nosa mesma premisa. E como non lle daban eses guións, porque sabes que os productores van buscando guións, non lle daban esos, pois decidiu xa ela facer, levarse a dirección, simplemente polo seu desexo de representar a diversidade. Vale, porque non atopaba, como productora non recibía eses guións. Entón, ela mesma xa e a súa filla fixeron un guión e levaron a gran pantalla gañando o Goya. O sea, que xa indica o nivel que ten o festival, non? Que ademais de ter xente de fora, tamén vos abrides a xente de Vigo, porque hai asociacións que este ano, precisamente este ano, sobre todo, teñen moita presenza porque teñen documentais sobre elas, non? Sí, sí, bueno, este ano tivemos a sorte, nos pasa outros anos, non, de recibir traballos da cidade, porque cada vez os directores vigueses e galegos cada vez traballan máis a inclusión. Eu creo que os galegos en xeral somos unha xente moi moi aberta e moi incluso, o sea, moi aberta. Este ano recibimos un traballo de Javier Álvarez, de Elena Ocampo, sobre Alborada, sobre a Asociación Alborada, que está facendo, bueno, fai un traballo dende hai anos, polo seu aniversario, maravilloso, bueno, como sabedes, sobre as adiccións. E despois temos Gonzalo Suárez, que é o director artístico, co-director alma deste festival, que levaba moitos anos traballando, ten un material maravilloso sobre a súa vida, ¿no? En esta parte da súa vida, bueno, el tivo un accidente de tráfico, ¿no? El era un mozo que vigués que marchou a Madrid como tantos outros co desexo de ser director de cine, e un día pues bueno, a vida cambiou por un accidente de tráfico e volveu á súa cidade gracias ao ANFI, que está facendo un traballo maravilloso. Pois volveu a volver a soñar, comezou a gravar eses momentos co ANFI, eses momentos primeiros que lle axudaron a darse conta da súa nova condición, ¿no? da súa situación agora en cadeira de rodas. E, bueno, é un pouco a súa historia, pero co ANFI. E despois Discamino, que sabe un bello amigo, porque Discamino sí que fai moitos documentais sobre a súa experiencia, e temos unha curta documental sobre 10 anos de Discamino de Víctor Bello. Uh-huh. Bueno, digamos que, aparte de... temos que tocar este tema porque a mí me fascina. Aparte de elevar a cultura, ¿no? Sí. De ser un escaparate para a cultura, tamén aplicades tecnoloxía que realmente fai na máis accesible, porque aparte dos subtítulos e das autoguías e todo isto, tenes esas mochilas que a mí maravilla, esas mochilas vibradoras, por favor, falanos un pouco delas. Sí, bueno, isto é realmente porque nos dende o principio tivemos a sorte, bueno, de ter a Miriam Entre Signos, que é a nosa intérprete de lingua de signos de Cabecemira, non? Ela está facendo un traballo tamén moi moi importante para chegarlle a cultura ao colectivo de persoas sordas de Galicia.
Entón, ela, hai xa uns 3 anos, trouxo esta tecnoloxía de mochilas vibratorias gracias ao Concello de Nigrán. Ela, cada vez que vai a facer interpretación de lengua de signos, pues se lle pode pedir o concello solicitar e nos todos os anos solicitamos para o sábado. Incluso pasounos unha vez que creo que hai 4 edicións, tivemos a película Sordo de unha productora de Madrid, e cando viñeron a Cines Salesianos non o pensáramos, pero unha película con moitísimos efectos sonoros, moitas explosións, etc. E cando lle estaba falando con Miriam e con Rosa, que sempre veñen, pois dixeron que lles encantaría ter probado a súa película, porque o que lle fai é te pos esta mochila encima e sentes as vibracións. Polo tal, a persoa que a ten, de certa maneira, é como se lle entras a película dentro. O sea, o son fai que lle vibre. Unha maneira. Para espectáculos, danza, todo que música é maravilloso. Moi ben. E bueno, falando desto da integración, nesta edición tamén tendes unha dedicación especial aos nenos autistas, non? Sí. Nos cada sempre queremos seguir mellorando e probando cousas novas, porque realmente nos gusta tanto Gonzalo como eu vimos do mundo audiovisual, non? E nos gusta moito tamén a parte tecnolóxica, non? Entón, bueno, comezamos un pouco coa parte de audiodescripción, subtitulado, probando a aplicación da 11 para as audiodescripcións, e despois, pouco a pouco, queremos ir a outros colectivos. Este ano comezamos un pouco co colectivo de persoas autistas, con TEA, ¿no? Trastorno de espectro autista, que realmente como se di, ¿no? E gracias a unha asociación de Madrid, Ventea, que se dedica a chegar a este colectivo o cinema, porque moitas veces Irene, a súa fundadora, ten un, bueno, tamén na súa familia ten unha persoa con trastorno espectro autista. Entón atopaba que moitas veces quería ir ao cine porque era unha persoa da cultura e que non podía ir co seu neno ao cinema. Entón creou esta asociación para concienciar de que se pode ir ao cinema, ¿no? Simplemente hai que ter unhas condicións. Primeiro avisarlle aos nenos de como vai a ser o cinema, despois darlle uns apoios visuais e despois que nos cinemas non estean tan escuros. Entón vamos a probar este ano, gracias a Irene, a facer unha sesión. E, bueno, nos estamos abertos, xa que estou aquí, me deixas o micrófono, a que toda asociación que queira, e nos está pasando estes días, nos que nos chegan e-mails e nos di a asociación, ai, que a non nos teria gustado que fixerades isto. Tendes, por favor, que estas suxestións facelas en xaneiro, febreiro, ou antes, xa, a vindeira semana, para que dé a tempo. A semana antes non dá tempo, porque isto todo é un proceso moi longo. E todo este traballo que facedes, que non é solamente difusión da cultura, sí, tamén é unha labor social importantísima. Sí. Comentabas, non, na presentación desta edición que non ten o apoio suficiente, o sea, que non ten o apoio institucional ou a implicación das administracións como debera. Xa, iso que pasa? Cando nos comenzamos a falar desto, no, porque primeiro comezou como un proxecto de escola, e despois fuximos como unha asociación, e comezamos a ir ás institucións naquel terceiro ano, algúnas institucións entenderon perfectamente que un dereito dos cidadáns ter acceso á cultura, entenderon, non? Non é unha cuestión da parte social, non é de benestar social, non é de cultura, quero dicir, as persoas encargadas, os responsables de cultura, teñen que facer que a cultura chegue a toda a sociedade, non? Teñen que facer que a cultura sexa aberta. Entón, creo que aí estamos pouco a pouco facendo chegar, non? Incluso ao principio nos dicían, non veñan desa cultura, ide a benestar social ou, bueno, aos diferentes responsables. Non, es que isto é cultura, nos non imos a solicitar unha axuda cando aí se fai outras cousas polos colectivos que son moi necesarias para o seu día a día. Nos, creo que todos temos dereito en calquera diversidade, a acceso á cultura, incluso a poder ir coa nosa familia. Por que non vou a poder ir coa miña familia a ver unha película? Quero dicir, o festival é para todos, non é, porque a veces hai ese mito como que é para un gueto.
Así yo digo, hay gente que me dice que es un festival de... No, este es un festival inclusivo, que significa que queremos que veñan todos y que puedas vir con tu amigo o que puedas vir con tu familia. Y que él colla su aplicación de su móvil, esté escuchando una audiodescripción y ti no te ten por qué entrar, ¿no? Y todos estáis disfrutando de la misma película. Entonces, estamos un poco rompiendo eso. Entonces, como de cierta manera fue como, bueno, pues entrad en cultura. Cuando xa había estudos de que a cultura española lo que carece muchas veces es esta accesibilidad, ¿no? Entonces poco a poco xa van como, bueno, vale, pues entrade por cultura, ¿no? Ya un poco, pero a la par, bueno, pues a veces consideras que a cultura alternativa, nos, por ejemplo, también somos muy populares, quiero decir, a nuestra selección, a nuestra programación, no es una programación, se ves, de cine minoritario. De cine mayoritario, nos pusimos campeones, aquí veo Javier Fese, nos ponemos Valentina, quiero decir, lo que queremos es que sea para familia, o sea, no estamos buscando, queremos que veña cultureta, pero que queremos que veña todo el mundo, y más, yo creo que unos son las personas que se achegan en otros años, otro público, un público más familiar, muchas mujeres, creo que la mayoría parte de nuestro público es de mujeres. Y creo que ese público que digo, ¿no?, de la cultura española, ¿no?, que la cultura española, los mayores consumidores son mujeres de entre 50, 40 y 60 años, pues yo creo que ese es nuestro público. Sí, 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 efectivamente. Es que realmente sabemos, las mujeres, porque somos las consumidoras de cultura. ¿Ten continuidad este festival? Hombre, esperemos que continúe, o esperemos que se acabe. O sea, quiero decir, o el festival... Nos queremos algún día quitar ya palabra inclusivo, ¿no? Queremos que sea o Festival de Cine de Vigo, y que todos los festivales sean inclusivos. Es decir, esto es como, o las administraciones lo que tienen que pensar, es que esto es como un inicio. Vamos a hacer pruebas de cómo podemos hacer que el cinema llegue. Él es a universidades, nos colaboramos con la Universidad de Vigo, siempre nos dicen, tenemos que hacer estudios de recepción, cómo están recibiendo subtítulos y audiodescripciones. Quiero decir, ahora los grandes festivales, o de San Sebastián, o de Sitges, todos están audiodescribiendo y subtitulando, todos están haciendo que a sus salas sean accesibles. En la cultura galega se saten de 7 años de pruebas, tenemos un festival de cine inclusivo, fagamos que el resto de festivales aprendan de nos y que todos seamos inclusivos. Que eso es lo que nos siempre quisemos, ¿no? Que después pues, nos quitaremos esa coletilla y seguiremos pues, con esa representación de las personas diversas y vulnerables e intentando que todo sea accesible, porque desafortunadamente siempre decimos no en todas las nuestras secciones son accesibles, pero bueno, debido a cuestiones de recursos. Muy bien, bueno, pues muchísimas gracias. Teresa, nos quedan eso, 2 días de festival. De festival. O sea, mañana, sábado. Sí. ¿Qué se puede ver? O sea, porque está en 3 espacios, ¿no? Salesianos, Auditorio Municipal de Malco. ¿Qué se puede ver ahora al final? Bueno, pues ahora tenemos una sesión muy, muy intensa, 2 xoves, no que se puede ver, primero tenemos esta sesión que me comentabas de Valentina para personas con espectro autista, para nenos sobre todo, después hoxe tenemos 2 documentais, o el de Alborada, yo creo que hoxe Auditorio do Concello vais a encher, porque o que sí que somos os vigueses é moi irmáns entre nós, eu sei que vai haber moito apoio á sesión de Alborada, e despois temos a sorte de contar con Manane Rodríguez, que sabedes que fora nomeada os Oscars por Migas de Pan, ven coa seu documental Onde máis doe, sobre maltrato a muller, isto de vicario, non? Maltrato vicario, vai vir a presentalo. E despois temos a sesión do Marco, con curtametraxes sobre discapacidade, a charla sobre Sinxelo, que é un proxecto da Universidade, de Sonsoles Facal e de Lourdes, que traballan para chegar as noticias dende a TVG a outros colectivos, a colectivos. E despois mañán, xa non me enrollo máis, porque se me deixas un micro non paro, temos 2 pelis, 2 longametraxes de ficción a concurso, temos 3, quero dicir que somos dos poucos festivais de Galicia que temos longas de ficción, o sea, de gran pantalla, de longa de ficción a concurso nos cines salesianos, e despois, bueno, Mi Vacío e Yo e A Diente de Perro, e despois as 9, para nos moi especial, fora de concurso, o documental de Gonzalo, A 05,
que a estrea aquí en Vigo, seguramente vai encherse os salesianos, e despois o sábado a nosa sesión de sempre. Pola mañán, curta sobre a igualdade no auditorio, vale? No que directores e directoras falan sobre diferentes temas da igualdade, e hai curtametraxes, e despois no marco parque activada, curtametraxes, e pola tarde a nosa sección coa que comenzamos, que son as curtas, selección de curtas nacionais e internacionais que audiodescribimos e subtitulamos, e despois darse os premios de todas as seccións, isto no auditorio. Todos estades convidados, sabedes que gratis ata completar aforo. E nada, moitas gracias. Moi ben, pois nada, moitísimas grazas por estar con nós e nada, seguimos pendientes de Cine Inclusivo. Moitísimas grazas, Teresa. Bueno, moitísimas gracias, e sabes que o Atlántico é a miña casa, porque aquí nacín, por decirlo de alguma maneira, aquí estiven hai 20 anos. Moitas grazas. Bueno, pois aquí seguimos. Grazas.